Ola, o meu nome é Isabela Salgueiro. Son doutora en Traballo Social e estou especializada en saúde, sexualidade e xénero. Defendín recentemente a miña tese doutoral que partía dunha pregunta clara: cal é o impacto que teñen os comentarios sobre o corpo das mulleres, é dicir, os piropos, no colectivo adolescente? Para respondela, falei con máis de 200 rapaces e rapazas galegas. Quixen saber quen os emitía, quen os recibía, como están a vivir e como os xustifican, tanto no plano presencial como no virtual. O innovador da miña tese doutoral é que non soamente falei coas rapazas, que son as que comúnmente os adoitan recibir, senón tamén cos rapaces, que son os que habitualmente os emiten. Porque para poder mudar a realidade é preciso saber como e por que se está a perpetuar. Descubrín que, pese que o colectivo adolescente ten unha concepción positiva, pero errónea, do que son os piropos, a gran maioría de rapazas experimentaban malestar ao recibilos. Porén, os mozos consideran este tipo de comentarios como algo cotiá e incluso divertido. Pero non o son, son acoso sexual, que reforzan os estereotipos de xénero, o sexismo, a obxectivización, incluso a autoobxectivización de rapazas xa dende idades temperás, incluso nas redes sociais, pois o anonimato que che brindan estas plataformas fomentan a súa perpetuación. En todo isto, o traballo social ten moito que dicir. Debemos traballar a prol dunha educación e dunha transformación para poder educar en igualdade, partindo da educación sexual integral como ferramenta chave, pondo foco de atención na coeducación e no coidado, tanto da vida como da terra.